Máquina automática de tapado o baleiro de 6 cabezas, que pode clasificar automaticamente a tapa, cubrir a tapa en botellas, despois aspirar e tapar a rosca dentro da cámara de baleiro. Estrutura sinxela en tipo lineal de compoñentes avanzados de marcas de fama mundial en pezas pneumáticas, pezas eléctricas e pezas de operación. Pode asegurarse de alcanzar un baixo grao negativo mentres pasa o baleiro e pecha a tapa da cámara de baleiro hermética. Aplique un enlazador para conectar co transportador de aire, que pode estar directamente en liña coa máquina de recheo.